A nova nave de servizos de Sanxenxo será unha realidade no mes de xuño de 2025. Estase a construir nesta parcela de 10.000 metros cadrados situada no polígono de Nantes. O proxecto ten un orzamento que rolda os 2,6 millóns de euros, financiado a través da empresa municipal de vivenda e solo Ínsula Sanxenxo. Os traballos avanzan a bo ritmo e a empresa xudicataria confía en cumprir os prazos de execución. Parece ser que se poden cumprir os prazos e, por tanto, antes do verán que ven, poder ter aquí todo o que é a maquinaria, todos os utensilios. Porque esa é a finalidade coa que nace este novo espazo. O Concello ten previsto guardar aquí maquinaria, equipamentos de praia ou alumeado. Recursos que agora se almacenan noutras naves e que supoñen tamén un gasto para as arcas municipais. É unha nave que vai a acoller todos os servicios municipais, toda a maquinaria que estamos utilizando ahora mesmo noutras naves, algunhas alquiladas. Eso vai nos a permitir ter un aforro tamén anual a utilizar esta nave cando estea rematada. Esta é a primeira fase do proxecto, a segunda suporá o traslado para aquí das dependencias da Policía Local e de Emerxencias de Sanxenxo. A decisión de ubicar esta nave nesta zona estratégica, onde despois na segunda fase se fará tamén, digamos, as dependencias tanto para a Policía Local como para Emerxencias de Sanxenxo, iso virá nunha segunda fase que empezaremos, aunque estamos traballando no proxecto, si é verdad que se empezará a ejecutar despois de acabar esta fase. Empezaremos coa licitación da seguinte fase no ano 25 ou ano 26. Ao mesmo tempo, o alcalde aproveita para salientar o bo ritmo o que se vai ocupando o polígono de Nantes. Está a xente moi interesada, non? Afortunadamente, eu creo que o polígono está ubicado nunha zona estratégica, que está ao lado dunha autovía. Temos o porto de Marín prácticamente a media hora, o de Vilagarcía tamén a media hora, 2 aeroportos. Eu creo que a autovía chega aquí á porta e, por tanto, eu creo que é un polígono que pouco a pouco, en pouco tempo, debería de estar prácticamente ao 100%, non?